Pois pues en, en Galicia, no mes de outubro, contamos con 13.037 persoas menos que hai un ano. Isto supón un descenso de un 6,5%. Por tanto, neste caso, en, en Galicia, contamos con menos paro, contamos con un maior incremento das afiliacións en termos interanuais de máis de un 1,8%. Crecen tamén as contratacións a tempo indefinido. Esa, ese incremento das contratacións é de máis de un 19%, un dato verdaderamente importante e tamén crecen as contratacións a xornada completa. Por tanto, todos estes datos salientan que estamos no camiño da recuperación, no camiño da, do mercado de traballo que se, va, que se va consolidando e que está mellorando día a día. Todos estes datos eh, son impulsados por as políticas activas que estamos a cometer, unhas políticas activas na que o goberno galego pretende a creación dun emprego estable e de calidade e, sobre todo, garantir e mellorar as condicións de traballo e incrementar o benestar dos nosos cidadáns. Neste senso, o paro como que coñecemos hoxe, podemos alientar que hai un descenso do desemprego nas catro provincias e nas sete grandes cidades galegas e no 80% dos concellos. Por iso, as políticas activas que, que comentaba, neste ano impulsamos, elevamos varios anos impulsando medidas no emprego local, medidas que contribúan a ese desenvolvemento da economía local, desenvolvemento da economía social, e fixar, sobre todo, poboación. Así, onte, o Consello da Xunta coñecía tamén a resolución da, da formación denominada formación na porta. Por primeira vez, 20, 27 concellos donde non hai centros de formación permitirán que mozos e mozas podan formarse. Beneficiarios de uns 500 beneficiarios por primeira vez. Un aspecto moi importante do que a Xunta pretende impulsar, como decía, a incidencia no territorio local e facilitar e dar formación aos nosos menores de 30 anos. Por tanto, mozos e mozas galegos que son dos colectivos da para nosa comunidade entre, entre outros, como poden ser os parados de longa duración e como tamén traballamos por las mulleres para mellorar sempre as condicións do mercado laboral. Por eso, con estos datos, eh, é importante salientar que o investimento que faremos no ano 2018 135 millóns de euros para formar e capacitar os de, persoas desempregadas aos novos perfis, adecuarlos á necesidade desde o tecido empresarial e adecuarlos tamén á a a necesidades da nova industria. Sumaremos tamén 65 millóns de euros de investimento para, para fomentar a contratación tamén das persoas desempregadas. Por tanto, todas estas políticas, como decíamos, ven dando estos pasos, eh, permiten apoyar os datos que mensualmente imos coñecendo. Conhece, no mes de outubro, en comparación con o mes anterior, é decir, hai un incremento do paro, incremento é habitual en todos os meses de outubro, pero é un dato importante, é o menor incremento dende toda a serie histórica. Por tanto, é un indicador máis de que as cousas van mellorando, é un dato máis que se, que se une aos datos coñecidos pola EPA, A última enquisa da EPA do último trimestre nos indicaba que temos máis de 1.072.000 persoas ocupadas, que 86% da población activa ten traballo e que 7 de cada 10 asalariados ten un contrato a tempo completo. Portanto, todos estos datos son vos datos, pero non son suficientes. Temos que seguir e non nos conformamos, seguiremos impulsando políticas activas, medidas, como decimos sempre, que contribúan á creación dun emprego estable de calidade e sobre todo garantindo a melloría das condicións de traballo e garantindo o benestar dos nosos cidadáns.